O novo Centro de Interpretación da Caña do país en Valga xa está rematado. A Axencia de Turismo de Galicia colaborou co Concello de Valga cun investimento de 200.000 euros. A aportación foi clave para poder reformar o edificio e comezar a provelo de equipamento. Aínda non conta con toda a dotación necesaria, pero espérase que estea completado para a Festa da Caña e da Anguía. Aínda faltanos algunha cousa, non, por rematar, non, como equipamento e unha parte do acceso. Pero, bueno, eu creo que podemos apreciar aquí perfectamente de que o que pasou a ser este edificio, non? Que nós entendíamos no seu momento que queríamos adicar ao museo para o tema da caña do país, non? E agora, pois, temos aquí os mecanismos xa para cando sexa a festa da caña e da Anguía. O alcalde mostrouse agradecido con Navacastro pola aposta de converter unha casa case en ruínas no novo centro que é agora. Para a directora de Turismo, esta reforma é un exemplo de visibilidade do que fan as axudas de turismo de Galicia para poñer en valor as nosas tradicións e o noso entorno. Onde se pode visibilizar de unha maneira gráfica que o que fai axudando e aportando económicamente uns fondos que ten turismo para a mellora de recursos turísticos, pois que é unha realidade e que son pois para mostrar a todos os demais, porque a partir de agora pois poden vir nenos, nenas e todas as persoas que nos visiten, así como turistas que veñan a coñecer pois as nosas tradicións e sobre todo poñelas en valor, non? Sobre todo neste entorno. Ademais de completar o equipamento e rematar o que queda do acceso, o alcalde anunciou que seguen traballando en novos proxectos para a vila, como é o caso do Mercado dos Mouros, a Igrexa Vella, un novo pantalán e o que máis interesa, que é o da recuperación das antigas vagonetas de transporte.